Sí, sí, o que ocurre é que, bueno, o goberno tiña previsto na súa planificación telo aprobado fai un ano xusto, porque era en marzo do ano 2007, cando o goberno anterior fixera a súa programación e as súas previsións de que o plan estuvera rematado, pero a prova é que fai un ano que tiña que estar aprobado e un ano despois aínda non está nin siquiera rematado. Ni por supuesto presentado, ni por supuesto feitas as exposicións públicas, as aprobacións iniciales, nada. Co cual eu, bueno, pola importancia que ten e pola necesidade que temos en Carballo de ter un documento, digamos, definitivo, este goberno faga os deberes, porque o tempo vai pasando e tendo en conta a espada de Damocles que é a sentencia que estamos esperando do Tribunal Supremo, pois eu espero que este goberno se apure, porque desde logo non cumplir con esa obligación causaría un prexuicio severísimo a Carballo.